A segunda temporada de Os Concertos, organizados pola Sociedade Filarmónica de Vilagarcía, comezarán a celebrarse este mes na vila e durarán ata o mes de xuño. Esta edición contará con artistas de moi bo nivel, tal e como sinalou José Luis Sanz. En cuanto a tempada, salientar que estamos apostando pois por artistas de bo nivel, de moi bo nivel, pero que son artistas, xente xoven, con moita proyección. O primeiro concerto é o 7 de outubro do mes próximo, ás 9 da noite, é un recital de piano a cargo de Rémi Geniet, pianista francés. O violín ou o piano serán só algúns dos protagonistas destes 7 concertos que se celebrarán na sala principal a partir das 9 da noite os días que estén programados. A directora do Conservatorio Profesional de Vilagarcía recoñeceu o mérito de poder gozar destas actuacións na vila e sinalou que é unha boa oportunidade para os estudantes do conservatorio. A parte da asistencia aos concertos que facemos regularmente, o que sí é que, paralelamente á tempada, organizamos unha serie de actividades complementarias como masterclasses, algún tipo de charlas, coloquios. Deste xeito, que pretendemos é que os alumnos do centro poidan ter unha visión moi cercana desta xente que nestos intres está na primeira liña internacional de artistas, e que fan xiras internacionais todos os anos, tocando nas mellores salas de música do mundo. As entradas poderán adquirirse no mesmo día dos concertos e abrirán 2 horas do mesmo. O custe por localidade será de 18 euros.